A empresa chinesa SAIC desembarca en Galicia co compromiso de crear empregos de calidade e de impulsar o tecido empresarial local. Será a primeira fábrica de coches de MG en Europa e esta mañá celebrouse un acto formal que dá o pistoletazo de saída ao proxecto. Saudos, boas tardes, benvidos ao Telexornal. Para Ferrol, esta é a confirmación de que o seu porto está preparado para acoller grandes proxectos industriais. O presidente da Xunta remarca que é un proxecto de país que consolidará Galicia como un dos polos de automoción máis importante de Europa. Estos coches son mucho más que una mercancía. Representan la voluntad de construir una relación estable, duradera, y que se irá desarrollando por fases. Chegan á estación coa maleta preparada e atopan o tren parado con importantes atrasos. Todo se debe á avaría donte entre Ourense e o Irixo. Algúns pasaxeiros reviven o pesadelo e a angustia de quedar horas atrapados no tren. 3 horas que te va faltando el oxígeno, te va faltando, porque claro, no se pueden abrir las puertas. Solamente veo que cada vez va subiendo la pantalla. Antes era, hay 4, ahora es 6:21, no sé si van a llegar hoy. Había moita xente, verdade, e aquí sorprendeume. Pois a avaría deste mércores segue pasándolle factura a alta velocidade galega. A circulación recuperouse, pero continúa con limitacións e Renfe advirte de novas demoras durante a xornada. E xa remataron as probas de carga na autovía do Zón Ourense. Durante 4 días, máis dunha dúcia de camións de gran tonelaxe estiveron, así como ven, parados sobre un dos viadutos da autovía. Proban a resistencia da calzada, é un paso fundamental para saber como actuar. E poucas veces se ve unha imaxe como esta. Un helicóptero antiincendios acaba afundido nun encoro de Aragón mentres recolle auga. O piloto saiu ileso, pero recuperar o aparello resultou ser unha operación moi complexa. Galicia entra de cheo na temporada dos grandes festivais. Ortigueira xa está preparada para recibir milleiros de persoas no Festival Internacional do Mundo Celta. E esta tarde arranca tamén Port América con Rigoberta Bandini como principal cabeza de cartel. Aquí, no Telexornal Mediodía, imos facerlles un repaso ás citas musicais máis destacadas dos próximos días. Hoxe, por certo, apagouse a voz rasgada máis famosa, a de Bonnie Tyler. A artista británica morreu aos 75 anos en Portugal, onde levaba meses ingresada en estado grave. Estaba previsto que actuara na Coruña o próximo 12 de agosto coincidindo co eclipse. Non poderá ser, pero quédannos as súas cancións. E nos deportes, o Celta presentou este mediodía a Javi Galán. O lateral volve a Vigo, a cidade na que destacou e lle permitiu fichar polo Atlético de Madrid. Con 31 anos, Galán retorna a Balaídos para formar parte deste Celta europeo. Contrato ata o 2028. E esta tarde, ademais de calor e de algunha bretema na costa, temos que ter moi en conta as treboadas. Hoxe aínda van ser esporádicas na montaña, pero xa mañá van deixar os primeiros avisos e esperamos que sexan especialmente fortes o sábado. Ferrol celebra o desembarco da multinacional da automoción SAIC como un fito histórico que marcará un antes e un despois na industria da comarca. Este mediodía, o Porto Ferrolán acolleu o acto de benvida ao primeiro buque portavehículos da empresa chinesa. Ana. Tras 39 días de travesía, hoxe remata o desembarco dos 700 primeiros coches MG que recibe Ferrol, pero hoxe destacaban aquí Alfonso Rueda e os responsables da compañía, non é o final, senón o principio dunha singladura que agardan que sexa estable e duradeira. SAIC comprometíase neste acto a crear empregos de calidade na comarca e Alfonso Rueda dicía que estamos ante un proxecto histórico para Ferrol, pero tamén que vai axudar a consolidar Galicia como un polo europeo da automoción. O presidente da Xunta dicía que a aposta da multinacional chinesa por Galicia é unha aposta pola estabilidade, pola capacidade logística e industrial da nosa comunidade e tamén polo talento galego. Para Ferrol, a chegada do primeiro buque portavehículos de SAIC é a confirmación de que o seu porto e a comarca están preparados para acoller grandes proxectos industriais. Esta iniciativa nos permitirá aprovechar las oportunidades
de más suelo industrial en Mandiá, en As Pontes y en toda la comarca. Hablamos, por fin, de diversificación y hablamos de futuro. A multinacional cualifica de exitosa esta viaxe inaugural coa que arranca o seu proxecto para instalarse en Galicia e destacan a alianza con empresas locais nas que xa crearon e crearán, aseguran, empregos de calidade. Buscamos impulsar el bienestar local a través de la industria, logrando un beneficio mutuo en el que ganen tanto la empresa como la economía de la región. Alfonso Rueda asegúralles que en Galicia atoparán administracións comprometidas, empresas preparadas e profesionais altamente cualificados. O presidente da Xunta remarca que é un proxecto de país que consolidará Galicia como un dos polos da automoción máis importantes de Europa. Estos coches son mucho más que una mercancía. Representan la voluntad de construir una relación estable, duradera y que se irá desarrollando por fases entre una de las mayores compañías automovilísticas del mundo y una tierra, Galicia, que cree profundamente en su industria y en sus capacidades. SAIC é a firma chinesa máis vendida de Europa. O ano pasado entregaron 4,5 millóns de coches, máis de 300.000 da marca MG. El tren paró y dijeron 5 minutos más o menos. Se fue alargando y los 5 minutos fueron 3 horas sudando en el tren. 3 horas que te va faltando el oxígeno, te va faltando porque claro, no se pueden abrir las puertas. Os viaxeiros reviven o pesadelo. O tren que quedou parado á altura do Irixo por unha avaría retirouse, pero a vía está intransitable neste momento. Así que, se está pendente de facer unha viaxe, revise antes se a súa ruta está afectada, porque hai atrasos. Eses atrasos prodúcense por unha avaría nesta liña que é a que conecta Santiago e Ourense. Por aquí circulan os AVE e os ABLO. Pois á altura deste punto que é o Irixo, os pasaxeiros que viñan dende Madrid neste ABLO quedaron parados por unha avaría nun dispositivo. Chámase pantógrafo e une o tren co cable, coa catenaria. No treito de Ourense ao Irixo hai 2 vías, pero como unha delas quedou inutilizada, só hai outra habilitada para os trens que van de Santiago a Ourense. Cunha vía menos, os atrasos acumúlanse. E Somalia que o tren avariado xa se retirou de madrugada. Quedara parado aí, nese viaduto a primeira hora donte. Non puido continuar coa súa marcha. Segundo Renfe, outros convois sufriron danos polo mesmo motivo. O que máis botan en falta os viaxeiros é ter información. O caos segue instalado nas estacións de Santiago de Ourense. Por aí comezamos, Andrea, hai que ter paciencia porque a normalidade non se vai restablecer polo menos ata esta noite. Sí, Marta, segunda xornada de cancelacións e tamén de atrasos nos trens por mor desa incidencia na catenaria á altura do Irixo. Como comentabas, o convoi xa foi retirado esta pasada noite. Agora os técnicos do Adif están traballando arreo para poder canto antes restablecer a normalidade. Esta mañá os 2 primeiros trens entre Ourense e Santiago tiveron que ser cancelados por mor desta avaría. O transporte realizouse por estrada a través de autobuses. Ademais, agora mesmo a Adif indicou que a circulación entre Ourense e o Irixo se está realizando por vía única, o que está, segundo comentou Renfe, provocando atrasos de polo menos 20 minutos, aínda que na meirande dos casos aínda é de moito máis, pero moita máis normalidade hoxe aquí nesta estación de Ourense, sobre todo en comparación con onte, cando sí que se viviron momentos de moita tensión e de moito caos pola desinformación, tamén pola calor, o que obrigou a que tivensen que intervir dende a Policía Nacional e tamén dende a Cruz Vermella. E na outra estación afectada, a de Santiago de Compostela, ali está Nuria. Como está ali agora mesmo a situación? A incerteza foi, Andrea, a nota dominante entre os pasaxeiros que se achegan dende primeira hora da mañá ata esta estación de Santiago de Compostela. Incerteza, pero tamén indignación. Moitos deles non saben ata que chegan aquí se o seu tren vai sair ou non, se o vai facer en tempo ou se vai a replicar de alguna maneira a situación de caos vivida durante o día donte. Os principais problemas foron cos trens máis madrugadores. Por poñer un exemplo, o tren que tiña que sair daqui a 6 menos 10 con destino a Chamartín e Madrid fixo con hora e media
de atraso. Problemas tamén nos trens Ablo e AVE da conexión Galicia-Madrid, atrasos e tamén traslados por estrada, por autocar entre as cidades de Santiago de Compostela e a cidade das Burgas. Iso durante a mañá, é certo que foi mellorando sensiblemente, pero podíamos falar con algún usuario que se queixaba indignado que o tren que tiña que chegar aquí a 1:15 o fixo con máis dunha hora de atraso. Últimamente hai un montón de problemas desde hai un tempo. Chove sobremollado nas estacións de tren galegas. As miradas buscan información, pero os datos que ofrecen os paneis son dos que fan torcer o fuciño. A mañá deste xoves comezou con máis atrasos. 10 minutos máis tarde de lo que esperábamos e paciencia, non queda outra. Unha hora este Ablo da mañanciña a Ourense, outros tiveron máis sorte. Tomo el tren y lo visto normal todo. Sí. Sí, la hora sale normal, eso nos han dicho. Houbo quen tivo que facer a viaxe entre a capital de Galicia e a cidade das Burgas en autobús e ali, sorpresa. Iban a esperar polo bus retrasado desde Santiago e non esperaron, basicamente. O tren que os ia levar aos Sanfermíns marchou sen eles. Ningún tren máis para Pamplona desde aquí polo menos, ou esperar hasta mañán ou non ir. A demora de hoxe, en todo caso, non ten nada que ver co caos de onte. Y dijeron 5 minutos más o menos, se fue alargando y los 5 minutos fueron 3 horas. Y bueno, la gente cuando yo llegué esto era un caos, la gente había dormido en el suelo, había niños pequeños, fue todo dificilísimo encontrar un transporte para poderte ir. Algúns non o esquecerán en moito tempo. Pero era por el calor, porque era un calor que íbamos todos, que no había aire, ya llegó un momento que es que no había aire. E outros nin se decataron. Sabes que onte había moito problema aquí nas estacións, na estación? Non sabía, ni idea. A DIF limita a circulación a unha soa vía no treito do AVE entre o Irixo e Ourense. Calcula que non se vai recuperar a normalidade ata os primeiros trens deste venres. O convoi que causou o problema xa foi retirado da vía, pero de momento a avaría non está totalmente solucionada. Agardan que quede resolta esta madrugada. No Benega lamentan a falta de información e piden alternativas ante os colapsos. Ademais, pidenlle explicacións ao ministro de Transportes. Os populares exixenlle a Óscar Puente que se dedique a traballar e que abandone as liortas nas redes sociais. Non é normal, e moito menos en pleno verán, que non haxa sistemas alternativos para poder transportar a esas persoas en vez de estar durante horas e horas atrapadas no ferrocarril. Simplemente pedimos que un servicio básico para a mobilidade de miles de galegos funcione. Eu agradecería, polo tanto, que o ministro, se pode ser nas vindeiras semanas, adicara un pouco menos de tempo ás súas habituais labores de comentarista tuitero e un pouco máis de tempo a exercer de ministro. O Pleno do Senado vai aprobar nos próximos minutos que se devolva ao Congreso o proxecto de lei para a transferencia da P9 a Galicia. Farao coas emendas que introduce o Partido Popular. Con elas querían recuperar outro texto, o que aprobou por maioría o Parlamento de Galicia. O Congreso terá que pronunciarse sobre esas emendas dos populares e despois a aprobar a lei de forma definitiva. Gracias, presidente. Poñen a proba a resistencia dun xigante de formigón de case 1 kilómetro de longo e decenas de metros de altura. É o espectacular traballo de enxeñería que se fai estes días no viaduto do río Barbantiño. Son probas de carga na autovía do Zón Ourense que encaran a recta final. Son previas ás obras de conservación que comezan o luns. Hoxe rematan os traballos previos ao reforzo do viaducto da autovía do Zón Ourense sobre o río Barbantiño. Antes de iniciar a actuación definitiva, os técnicos realizan unha proba de carga para comprobar como responde a estrutura en condicións reais. A colocación de unhas cargas tasadas, que se determina a súa situación, a carga que se pon, e calcular os movementos que ten que ter o viaduto, que se verifican mediante un control topográfico, para verificar que cumple segundo os cálculos que se estimaran. 24 camións de 37 toneladas cada un colócanse de forma alterna sobre o viaducto para someter a estrutura a un peso controlado. Os técnicos comproban entón canto se deforma, uns 5 centímetros, e verifican que ao retirar a carga a ponte recupera exactamente a súa posición inicial. Unha visita técnica na que a conselleira de Infraestructuras avanzou o calendario inmediato das obras da autovía. Vamos a falar dun contrato de 3,1 millóns de euros que comenzará
en sí o vindeiro luns. Temos que levantar o firme, se fará unha nova impermeabilización, xa que anterior o viaduto ten 17 anos e xa lle tocaba unha renovación, se reporá o firme, aparte de facer logo outros traballos menores de drenaxe, cambio de xuntas, deixalo un pouco como o primeiro día. A 7 da tarde reábrese esta autovía. O luns empezarán os traballos no viaducto, pero co tráfico aberto. As obras realizaránse afectando só a un lado da calzada. Esa é unha autovía, pero o tráfico altérase e moito, sobre todo, nas cidades e nas vilas máis grandes. E é que se cruzan dous factores. Baixa a actividade económica, pero aumenta e moito o turismo. A calor tamén complica ou alivia a circulación. Imos comprobalo. As aparencias enganan. O ceo está gris, pero estamos en pleno verán. No centro a impresión é que hai menos tráfico, mais que notan os que conducen? No inverno hai máis, noto máis tráfico. Ou é por a chuvia, ou é por o frío. Claro que hai, al haber tanto turismo e tanto movimento, se nota, se nota. Eu creo que no inverno andase mellor. Sí, porque no verano moita xente de fora. Pero bueno, non, porque tamén desaparece moita xente de Vigo. Eso tamén é verdad. Pois mira, non se chavería a decir. Nin tampouco os profesionais. Marchou xente, non hai escola, pero repártese turismo polas cidades. O verán é que imposible, hai que moverse moito para aparcar. Máis difícil. Mucho turismo. No inverno hai máis coches. É un pouco máis complicado. No, el verano é un poquito máis complicado. Máis complicado? Sí. Por qué? Hai máis volume de paquetes. O verán tamén altera o aparcamento. Complícase nas praias, pero hai máis espazo nas zonas administrativas e comerciais, á esquerda e á dereita, arriba e abaixo. No verán, en xeral, tamén é máis doado atopar sitio nos aparcadoiros. Neste de Vigo, en concreto, notan unha enorme diferenza entre a época das luces de Nadal e os meses de xullo e de agosto. Hai máis prazas libres e se tarda bastante menos en entrar e sair do estacionamento. Por iso, aquí as luces que máis brillan no verán son as verdes. No aparcadoiro é máis doado, no centro moito máis difícil. Tamén difícil buscar un taxi. Atopar un en cidades como Santiago pode converterse incluso en misión imposible estes días. Situacións como esta danse en todas as cidades, en Santiago tamén. A veces sí, a veces no. Sí. Ahora estoy esperando 5 minutos. Ao final foron máis de 5 e é que en horas punta os taxistas non dan feito. A xente queixase, claro, é un problema de capacidade, non? De alta demanda e poucos taxis, sobre todo no verán. Son 144 en Santiago, unha frota que ten aprobadas 29 licencias máis que están en trámite de licitación. Cando van a vir? Porque eu realmente cando as necesite ahora no verán. Eu para o inverno non me fa falta ningunha 29 licencias máis. Esta situación agravada nos últimos 4 anos é malo para o gremio do taxi, é malo para o sector do turismo, é malo para a veciñanza de Compostela, é malo para a imaxe da cidade. De medios turistas agardan por un taxi 20 minutos. 20 minutos mete bastante presión, non só o viaxeiro, senón que mete presión tamén na propia recepción do hotel. Non é unha espera excesiva, temos que ter en conta tamén o tema do tráfico. Necesitamos máis carriles bus-taxi, que non dan chegado. Este problema crea situacións extremas. Directores de hotéis de 5 estrelas colleron o seu vehículo particular para levar viaxeiros ao aeroporto en casos extremos, claro. Pero os casos extremos sempre se van dar, pero o problema non son os casos extremos. O problema é o día a día. Unha alternativa aos taxis son os vehículos de alugueiro con condutor, os VTC. En Portugal decidiron poñerlle o máis doado ao cliente. Mas se poder pedir indistintamente taxis e VTC na mesma plataforma, Brais. Pois sí, había tempo que se discutían os cambios legais que o Parlamento portugués acaba de aprobar. Dentro de pouco, os taxistas poderán operar como VTC, pero se aceptan viaxes a través dunha plataforma tamén terán as mesmas limitacións, como, por exemplo, non poder utilizar o carril bus nin recoller pasaxeiros de forma espontánea. Por outra banda, os condutores poderán gravar o que acontece no interior do vehículo por motivos de seguridade. Ademais, estarán obrigados a dominar a lingua portuguesa e ollo porque rematan tamén os límites de prezo das tarifas dinámicas. É dicir, nos picos de demanda, os prezos dos VTC poderán subir moito máis aínda. Finalmente, o Parlamento rexeitou incluir os tuk-tuks nesta legislación, que era algo que tamén se discutía. E ollo a situación que viven os donos de 6 vivendas situadas na praia de Lóngara, en Barreiros. O xuíz declarou ilegais as licenzas e ordenou a súa demolición. 20 anos despois de que empezaran a vivir nelas. 2 décadas pasaron xa e agora pídenlle solucións ao Concello.
Os veciños de 6 vivendas de Barreiros enfróntanse a unha orde de derruba que quere acabar cas súas vivendas. Todo comezou cunha denuncia dunha asociación ecoloxista no ano 2012 e agora o xuíz declarou ilegal a división do terreo orixinal en 6 parcelas. Por tanto, todas as licenzas posteriores son ilegais. Dende o Concello teñen claro que o camiño é cumprir a sentenza. Xa no propio 2019 se estaba instando a esa execución baixo percibimento de incumprimento e de desobediencia á autoridade e xa, nos últimos anos eses apercibimentos son reiterados, non? Co cal, é un procedimento xudicial do que deriva unha sentencia que toda solución que poida darse nun ou outro sentido pasa polo que determina o xulgado. Pola contra, os afectados entenden que o propio Concello pode dar unha solución. Si sale un plan, unha aprobación do plan inicial, ao día seguinte podese solicitar unha paralización porque estas fincas son legalizables. Pero iso é unha cuestión política e depende de que os políticos o queiran facer, en este caso, ou non saben, ou non poden, ou unha mezcla das dúas cousas. Ou non queren, que máis. O xulgado deu agora un prazo de 5 meses para executar a sentenza. Os veciños, a maior parte deles xubilados, enfrontan con pouco optimismo o proceso. E o que está paralizado ata o próximo 15 de xullo é o desafiuzamento na Coruña de Marta, a muller ucraína nai de 4 fillos. É unha solución provisional unha vez que a inquilina accedeu a presentar nos servizos sociais do Concello unha solicitude para que se lle aplique o sistema de emerxencia habitacional. O abogado de Marta asegurou que os servizos sociais se comprometeron a darlle unha solución nos próximos días. Vamos a presumir a boa fe dos servicios sociais e que van a cumprir a súa palabra e todos estades aquí como testigos desto que decimos. Nos fiamos do que nos din os servicios sociais. Logo, co tempo, todos saberemos se cumpliron a súa palabra ou non a cumpliron. A UCO implica o exxefe de gabinete de Pedro Sánchez no caso Leire. A Garda Civil cree que Juanma Serrano lle deu un cargo en Correos para que a trama puidese operar con máis facilidade. Xuño do 22, o presidente de Correos presenta o selo de España con Ucraína. No acto participa Leire Díez. O ano seguinte un novo selo conmemora a presidencia española do Consello da Unión e de novo no evento participa a chamada fontaneira do PSOE. Agora un informe da UCO desvela como conseguiu ese posto de traballo. O expresidente da SEPI, Vicente Fernández, tamén imputado nesta causa, encargouse de enchufala. O que falamos de Leire podíamos poñelo xa en marcha, pregúntalle o daquela presidente de Correos, a Juanma Serrano. O pouco, Leire interésase pola resposta. Non te preocupes que o teu sae, dille Fernández. Despois de analizar numerosas mensaxes, a UCO considera que Juanma Serrano, que antes fora xefe de gabinete de Pedro Sánchez no PSOE, xogou un papel relevante na trama investigada. O xuíz Pedraz terá agora que decidir se tamén imputa a quen foi man dereita do presidente. Con Sánchez en el gobierno, el país asiste a un auténtico carrusel delictivo. Este xoves o magistrado tamén escoitou o testemuño de 2 empresarios imputados noutro caso, no da fraude dos hidrocarburos. Contáronlle que Leire Díez lles ofreceu manobrar para exoneralos a cambio de información comprometedora sobre a UCO e Repsol. O Goberno vasco concedelle o 3º grau penitenciario ao preso da ETA Arcais Aguirre Gaviria, del Barrio. Estaba condenado polo asasinato dun policía francés, a última vítima da ETA. As medidas de flexibilización que, como define a medida o Goberno vasco, tamén lle afectan a José Luis Rubenach, condenado polo asasinato do militar Pedro Antonio Blanco no ano 2000. Rubenach aplícaselle, ademais, o artigo 100.2 que lle permite sair da cadea de luns a venres. O PP de Galicia busca medidas legais para evitar que os condenados por unha agresión sexual poidan volver traballar con menores. Van presentar varias iniciativas con ese obxectivo. Pois nós entendemos que ningún destes persoeiros pode ser delincuentes, non poden ser rehabilitados para ser docentes nin para traballar no ámbito dos menores nin da docencia. En este sentido, imos presentar unha batería de iniciativas tanto no Parlamento de Galicia como nas Cortes do Estado. A opinión de Donald Trump sobre España cambiou en menos de 12 horas e non é a primeira vez que o fai. Pasou de consideralo un socio terrible para a OTAN e de acusalo de mal pagador a dicir que se redimiu por completo ao comprometerse a un pago importante da OTAN. Con todo, o presidente Pedro Sánchez restoulle importancia ás palabras de Trump e dixo que entre eles falarán de fútbol. Spain, I will say I did have issues with Spain, and I still do.
But Spain came back all the way today. Spain was very generous today. Sí, he tenido ocasión de poder intercambiar una charla informal con el presidente de Estados Unidos. Hemos hablado de fútbol, del Mundial. En absoluto ha habido ningún tipo de tiranteza, al contrario, todo ha sido buenas palabras y amabilidad. O debate está aberto e hoxe falaron de los graduados sociais. Din que o absentismo por baixa médica aumentou un 5,5% o ano pasado. Achacan esta alza ao avellentamento xeral da poboación. Evitar cualquier formulación que presente a las personas trabajadoras de más edad como un problema o una carga, pero no debemos ignorar que este es uno de los motivos, pero también estas nuevas realidades, con los problemas osteomusculares y sobre todo mental. Media España abafa coa calor. Ata 15 comunidades están en alerta laranxa ou vermella por altas temperaturas. Son temperaturas que se manteñen en torno aos 40 graus, sobre todo no centro e no leste da península. Esa vaga de calor fixo que se bateran, por exemplo, récords en Andalucía e en Cataluña, con 44 graus. Barcelona, en concreto, superou a súa marca histórica e viviu o que se chama noite infernal, que é cando a temperatura de noite non baixa dos 30 graus. Hoxe seguen cunha calor abafante, pero espérase que sexa a última xornada. As temperaturas seguirán altas, pero non estaremos en vaga de calor. Buah, fatal, fatal. Si no es en casa con el aire acondicionado, fatal. En la calle no se puede estar, Lo llevo bastante mal, Y en casa, pues nada, sin ventilador. ¿Sabe qué? Voy aguantando como puedo. Bueno, con el aero estoy bien chill en casa. Bueno, en la calle ya no salgo tanto, solo para trabajar y ya está. E este foi o mapa de Europa en xuño, tinguido de vermello pola onda de calor a máis potente dende que hai rexistros históricos. O vermello máis intenso en zonas como Francia, Italia e España. Chegouse a estender tamén a Alemaña, moito máis ao norte, pero xa ven que os termómetros roldaban os 45 graus en moitos puntos e a auga tiña que servirse para que a xente puidese aguantar tanto grau. O programa de observación Copérnicus da Unión Europea di que a media de temperatura en Europa durante o mes de xuño, se situou unos 19 graus. María. Sí, con esa temperatura, Marta, foi o segundo xuño máis cálido de toda Europa desde que hai rexistros, só por detrás do de 2019. Pero o dato máis preocupante está en concreto na Europa occidental, onde no mes de xuño bateu todos os récords cunha temperatura media de case 21 graus, 3 por riba do habitual. Segundo Copérnicus, máis de 2/3 dos europeos sufriron temperaturas por riba dos 35 graus durante a última quincena do mes de xuño, nun episodio de calor extrema que deixou vítimas mortais en países como Francia, España ou aquí mesmo en Bélxica. E ademais, iso tamén está provocando que suba e moito a temperatura dos océanos. Os científicos advirten de que o cambio climático acelera estes fenómenos e que Europa está a ser o continente onde está subindo moito máis a temperatura, moito máis rápido, con vagas de calor cada vez máis frecuentes, intensas e prolongadas. Moi complicado o rescate deste helicóptero antiincendios que afundiu nun pantano de Aragón. Recollía auga para poder sufocar un fogo, un lume, e non foi capaz de levantalo bo. As tarefas de rescate foron moi complexas. E os bombeiros dan por estabilizados todos os incendios de Cataluña. Afrontan outra xornada, iso sí, complicada por altas temperaturas e porque hai moi pouca humidade. Tamén en Huesca está activo un incendio forestal que arrasou 100 hectáreas de momento e que obrigou a confinar durante varias horas o concello de Albelda. Despois dunha noite de intenso traballo, os bombeiros da Generalitat catalá conseguiron estabilizar os 4 incendios declarados simultaneamente na tarde deste mércores. Nas últimas horas quedaba estabilizado o de Guimerá, na comarca ilerdense de Urllal, e antes sucedía o mesmo cos de Gabá e Navarclés, ambos os dous na provincia de Barcelona, e o da Plá de Manlleu na de Tarragona.
Tamén se conseguiron estabilizar os incendios de Senmenat e o da comarca da Anoia, mentras que se mantén en fase de control o do macizo xerundense das Gabarres despois de queimar máis de 2.000 hectáreas. Protección Civil levantou xa o confinamento de 16.000 veciños que residían en zonas próximas aos lumes. Na veciña Comunidade Autónoma de Aragón continúa activo o incendio declarado na comarca Oscensa da Leitera e que obrigou a confinar durante varias horas o concello de Albelda. A superficie queimada é de 100 hectáreas de terreo agrícola e monte baixo. Na extinción do lume participa persoal das diferentes administracións públicas. Aquí en Galicia comeza a traballar nos montes galegos a unidade de Cabalería da Policía Nacional, Mar. Un verán máis, se van xa 13 policías nacionais a cabalo, patrullan os montes galegos con dous obxectivos fundamentais: previr os incendios forestais e tamén mellorar a seguridade nas rutas xacobeas. Está con nós o oficial Fontecha. Que tal? Boa tarde. Explíquenos un pouco cal é a ventaxa de patrullar e vixiar os montes a cabalo. Bien, nuestra principal misión aquí en la Comunidad Autónoma Gallega es la prevención y la detección de incendios. Entonces, nuestra principal ventaja es que accedemos a lugares donde vehículos no pueden acceder y a zonas boscosas muy elevadas que nos permiten detectar el incendio, los conatos, antes de que sean algo más grandes y avisar a los servicios de emergencia. Pois moitas gracias. Serán 20 axentes da policía, 12 cabalos. Boa campaña que durará ata setembro. Este pedrazo que teñen na man caeu o día de San Xoán en concellos da área da Coruña e deixou, lóxicamente, importantes danos. Son estragos que superan os 20.000 euros nas cortes e cultivos duns gandeiros de Oza-Cesuras. Para aliviar esas perdas, o Concello ofrécelles axudas de ata 2.000 euros. Está todo furado, a maior parte, pouco se salvou. As explotacións, os tellados, quedaron abaixo. Verónica ri por non chorar e, igual que a ela, outros moitos gandeiros de Oza-Cesuras. Aquí o pedrazo do día de San Xoán causou importantes estragos nas súas explotacións. Sobre todo nos tellados, tanto da casa como das cuadras e palleiras. Uns danos que, en algún caso, superan os 20.000 euros. Sobre 20.000, 20 e pico mil. Dependendo todo o que cambiamos, porque a parte da zona das vacas, a zona dos becerros, almacén e demais tamén está afectado. Para paliar os desperfectos, o Concello de Oza-Cesuras puxo en marcha unha liña de axudas extraordinarias destinadas aos gandeiros. Terán un importe máximo de 2.000 euros por explotación. Calquera cousa que veña ben recibida. Os danos son moi grandes e, bueno... Agradecese. Entrementres, tremen polas chuvias que non tardarán en chegar. Verónica, por exemplo, ten máis de 80 vacas e di que serán as grandes prexudicadas. Que choiva, cae nelas. Estropeando comida, estropeando camas, estropeando todo. Malia a súa preocupación, manteñen a esperanza. Confían en que a subministración dos materiais e a disponibilidade de man de obra permitan acelerar os traballos de reparación canto antes. As cámaras de seguridade dun bar de Toledo captaron como un home agride ao seu pai e lle rouba a carteira. O fillo deulle tal puñazo que o pai de 70 anos caeu ao chan, onde o atopou inconsciente con feridas graves na cabeza a Garda Civil. O fillo foi detido, pero quedou en liberdade con orde de afastamento. A Policía Nacional de Valencia investiga a violación dunha menor trans a que intoxicaron botándolle na bebida droga alfa, unha substancia sintética con efectos estimulantes, coñecida como flaca. A vítima é unha adolescente trans de 17 anos que coñeceu o seu agresor a noite de San Xoán e co que volveu quedar. O suposto violador foi detido despois de que a moza o recoñecera en fotos. E está ferido unha persoa grave por un atropelo en Sanxenxo, foi nun paso de peóns na saída da vila cara a Pontevedra. O peón foi trasladado ao hospital de Montecelo por mor dun golpe na cabeza. O condutor deu negativo na proba de drogas e alcolemia. E o lume cebouse co almacén de erva seca dunha explotación gandeira. Foi un incendio fácil de controlar, pero perdeuse toda a colleita. Por diante quedan horas de traballo para extinguilo por completo. Quedaron sen nada, as lapas devoraron a erva seca que acabarán de gardar onte mesmo, o alimento das puchas para 6 meses. Aquí tiñan silo, nos outros dous, tiñan vacas de erva seca,
estaba todo hasta arriba. De feito, cando prenderon as chamas, salía o lume por arriba. De feito, pódese ver como están as uralistas, todas estalladas. Pudo ser algunha paca que este fermentou, puidese ter algo de humidade, e iso combinado co calor, pois foi o que puido producir este incendio. Incendio fácil de controlar, pero moi difícil de extinguir, e no que a maquinaria da propia explotación está sendo fundamental. Agora están sacando todas as pacas para esta finca de millo, e nada, están tratando de estender porque seguen ardendo. Complicado, de moito tempo para traballalo e todo o demais, non? A maquinaria agrícola que temos e mesmo os propietarios son os que están a facer o desescombro todo das pacas que están aí no interior, desabastecendo e desalimentando o que é o incendio, non? As perdas son moi grandes, pero consola que nin o lume nin o fume lle afectaron a granxa onde están os animais, viron ao lonxe. Galicia vai ofertar 725 prazas MIR na próxima convocatoria. É a oferta máis grande que fai o goberno galego, 42 prazas máis que na convocatoria anterior. A Xunta quere paliar a falta de médicos. Tan só Valencia non supera en aumento porcentual de prazas. Nunca sobra lembrar que a exposición excesiva ao sol pode ter malas consecuencias. O Parlamento galego súmase ás iniciativas que insisten na necesidade de protexernos ben do sol e facer revisións. Fixou cunha xornada en que os dermatólogos alertaron sobre a difusión de informacións que non teñen base científica suficiente. Estamos muy preocupados porque se trasladan mensajes a la población desde personas que tienen influencia, que no son correctos, y además es sobre todo la población más joven la que tiende a consumir estos mensajes y es la población precisamente que más se tiene que fotoproteger para evitar el cáncer del mañana. Galicia vai baixar o número de alumnos por aula tamén en secundaria e bacharelato. Asinouse o acordo, asinou a Xunta e todos os sindicatos agás a CIGA. O número máximo de estudantes queda en 25 en secundaria, 30 en bacharelato. Nos dous casos son 5 menos que a media estatal. Que cando hai diálogo, cando se negocia, cando hai tiras e afrouxas na negociación, obviamente, pois se logran resultados que van incidir de xeito directo na mellora do sistema educativo, e a reducción dos ratios, menos alumnos por aula, vai permitir unha mellor atención, creo que é algo obvio. Solo compro lotería de Nadal da empresa, nada máis, porque non creo moito na lotería. Son moi ludópata eu da lotería de Navidad, entonces espero o último momento, senón... Se escoitaron, hai quen a compra por non morrer de envexa no traballo se toca, quen a compra cedo, quen espera a última hora para non caer na tentación de comprar moita, en fin, hai de todo. Hoxe presentouse oficialmente a campaña de Lotería de Nadal. Este é o aspecto do próximo 10º de Nadal e este é o primeiro dos anuncios. Fernando. ¿Ya puestos? ¿Querías con esto? Devolvérselo al hijo de Fernando. Un anuncio que quere centrarse na solidariedade, nos soños compartidos que se crean alrededor da Lotería de Nadal. Este ano o sorteo terá ademais dúas novidades. A primeira, que tirarán máis series pensando en aumentar as vendas. Ollo a segunda. Es que estrenamos un nuevo juego de bolas. Las hemos renovado todas. Cambio de bolas, como no tenis. Eu compro contra o final, porque parece que se acaba o verano, en cuanto empeza a lotería, parece que xa estamos no inverno e dame un pouco de mal rollo. Malia esa natural reticencia en pensar no Nadal entre vaga de calor e vaga de calor, comprar agora ten os seus adeptos. Nesta época, turistas, e despois tamén leva moita xente para as festas dos pueblos. Eses e os que non queren quedarse en un número co que xogan sempre. 19.376, non sei canto toca. Muller chupao. Por diante temos unha fin de semana de festas. Durante estes días Galicia colle tres grandes festivais en música para todos os gustos. En Ortigueira celébrase o Festival do Mundo Celta. Outra cita está no Concello de Portas, onde o Festival Porta América xunta música con gastronomía. Aínda queda unha cita máis, o Gozo Festival en Santiago, que trae a Galicia un dos grupos máis relevantes do panorama internacional, Maroon 5. Por iso será o sábado, isto será o sábado. Antes estamos en Ortigueira porque, Demetrio, aí xa comezou o festival.
Sí, xa arrancou onte a primeira xornada en que a inauguración oficial se dá hoxe ás 8 da tarde. Pouco a pouco esta vila de Ortigueira xa se vai enchendo dese ambiente celta, convírtese no centro mundial da música celta, un ano máis, un referente, un clásico aquí ao longo destes días ata o próximo domingo. Bandas de todos os recunchos da España, de Europa, de Canadá e de Estados Unidos estarán presentes e moitos, milleiros e milleiros de persoas agárdanse que cheguen a disfrutar desta cita que xa é un clásico. Busco un centro de gravedad permanente, un lugar del que no me quiera bajar. Rigoberta Bandini vai ser a cabeza de cartel hoxe no Portamérica. Na fin de semana estarán no escenario outros moitos grupos. Falando de música, o Portamérica é moito máis ca iso. O show rocking, coordinado por Pepe Solla, leva ao recinto pratos de 20 estrelas Michelin. A gran cheminea da Azucreira de Portas serve a vez de xeolocalización e de símbolo para un festival que ten unha das súas singularidades na propia contorna. Van xa 14 edicións dunha fórmula de éxito. Que aúna sempre, bueno, pues desde o principio, música iberoamericana, clásicos como Hombres G ou M-Clan, gastronomía, que bebe da gastronomía tradicional, estrellas Michelin e de recoñecementos internacionais, son chefs que veñen de toda Latinoamérica, que cociñan con produto galego e que achegan a alta cociña ao público do festival. Vimos pola comida, sobre todo tamén polo que fan neste festival no show rocking e demais, pero tamén por un poquinho a boa música, un poquinho estar cos amigos. Estamos agora na zona da acampada, este ano baixo emparrado de Viña Almirante. Cómodo, e ademais, bueno, pois dá a sombra. Un festival que reinverte a súa pegada de carbono, ten zonas de inclusión da diversidade e mesmo zona de xogos e áreas para a lactación. Cos nenos e con todo, é como moi guai este festival. Este é un festival que levamos desde o principio contendo moitos prezos, porque entendemos que a cultura é un ben esencial. Festa e declaración de intencións que conta cun público fiel e que desde Galicia se exportou xa a outros festivais en México e Colombia. Non camiña soa é o lema da campaña coa que se pretende impulsar a seguridade no Camiño de Santiago e protexer as mulleres de posibles episodios de violencia machista. Este mediodía presentábase en Melide. Foron varias as peregrinas que nos últimos anos denunciaron ser vítimas de acoso sexual mentres camiñaban en dirección a Santiago. Esta campaña, na que se implican os distintos corpos de seguridade, así como albergues, farmacias, centros de saúde e oficinas de turismo da Ruta Xacobea, intenta evitar que se repita. La seguridad de las mujeres no es nada más que la seguridad del conjunto de la sociedad, no es nada más que un síntoma de salud democrática. Os cartéis informativos distribuídos polo camiño inclúen un código QR e promoven a descarga dunha aplicación móvil para enviar alertas á Garda Civil en tempo real. E hoxe no tempo, ademais das brétemas, aínda queda algún episodio en algunha zona do litoral e da calor, de novo con avisos nesas zonas do sur de Lugo e tamén de Ourense, temos que estar atentos ás treboadas. Hoxe residuais, pouca cousa, pero a partir de mañá, sobre todo sábado, vai afectar a moitas zonas de Galicia. Por lo demais, as temperaturas apenas cambian, baixan un pouquiño no sur de Pontevedra, como sempre, despois de Carlos e a información deportiva, contamos todos os detalles. Ia ser unha das estrelas de eclipse do 12 de agosto na Coruña, pero non vai poder ser así. Morreu aos 75 anos Bonnie Tyler, coa súa característica voz resgada. A cantante británica acadou unha enorme sona a comezos dos anos 80 grazas a moitas cancións que son xa clásicos para toda unha xeración. Precisamente estaba previsto que Tyler interpretase unha última canción a bordo dun dos varios cruceiros que o 12 de agosto farán escala na cidade herculina. Tyler levaba meses enferma en Portugal, ali faleceu.